40 nenos desfrutan e aprenden no Lousame Concilia. O Concello oferta un ano máis estes campamentos para favorecer a conciliación das familias ao longo do período estival. Un verán máis, o Concello de Lousame está a prestar un servizo que se está a converter en indispensable en toda a comarca, os campamentos de conciliación. O Lousame Concilia conta neste período estival con 40 plazas disponibles e con numerosas actividades para os nenos. Como poden ser eh, actividades deportivas, xogos tradicionais, eso semanas, eh? Xogos tradicionais, eh, xincanas e actuacións teatrais e tamén contacontos sin igualdade. Todo iso eh, eh variado, diferente, pero englobados dentro deses apartados, para que as familias podan conciliar, para que os rapaces tamén o pasen ben, e lúdicamente aprendan valores e outras cousas necesarias para a súa vida e que tanto as, as mulleras que van que traballan e os seus maridos tamén que non teñan a problemática de non ter onde deixar os rapaces. Os 40 nenos que desfrutan do auxame Concilia teñen entre 3 e 12 anos, polo que están divididos en grupos de idade para realizar as actividades o objetivo das actividades é eso, dar un servicio á poboación e ao mesmo tempo que as cousas que se fagan pois, se sean xa do agrado de todos os usuarios. Vida Verde afirma que esta actividade de conciliación que desenvolve o Concello cada verán é moi valorada polas familias do municipio. En toda a poboación, eh, cando chega, eh, desaparece, ou se acaba, remata o período electivo nos colexios e, eh, pois, pues, ao mellor, durante a mañan non teñen e con quen deixar eh, os rapaces se non, ten, se non teñen preto a familia ou non teñen xente que poda eh, facerse cargo deles. É un xeito de non estar pois, eh, perdendo te o tempo tamén. Os nenos están xogando, divertíndose con compañeros e compañeiras e, eh, e ao mesmo tempo aprendendo. Esperamos que, que segan a desenvolverse con normalidade, que todo sexa eh se hai algún fallo, pois pues, que se nos comunique, que así xa o fan, porque te, poden pas suceder por pues, calquer eh cousa, como en calquera actividade. Que afirma que sempre están en disposición de mellorar o servizo tendo en conta as achegas das familias. Ademais, do Lousame Conciliá tamén hai actividades para os máis pequenos na piscina municipal desenvolvidas por monitores.